Ola, eu son Alicia de Catro Ventos e, bueno, contamos un pouco a miña experiencia co galego. Na miña casa sempre se falou galego, os meus pais son galegofalantes, pero o típico que lle falan os fillos en castelán. Entonces nós crecimos falando galego na casa e falando castelán fora. E, bueno, ata que chega un momento en que tes que pensas: por que falo galego na casa e teño que falar castelán fora? Ou por que falo castelán fora e falo galego na casa? É dicir, debería de falar unha sola cousa, con que te identificas? E entonces, dar o paso costa un pouquiño, quero dicir, pois vas cambiando pouco a pouco, tampouco fas de repente eu non dixen de hoxe pa mañá, pois vou a falar en galego. No, o que pasa é que, bueno, a xente coa que me desenvolvía sabía que eu falaba galego na casa, entón, moita xente tamén me preguntaba por que me falas en castelán si me falas en galego incluso. Bueno, quero dicir que costa dar o paso, pero a xente veo como algo normal porque sabe que ti te desenvolves en galego. Entonces, anímovos a todos, os que falades galego na casa e os que non o falades, a que intentades falalo, porque é unha lingua que está viva. Mostra delo é que nós vivimos de publicar libros en galego, así que anímovos a todos a falar en galego.